BNG ten unha serie de propostas que hoxe mesmo trasladaremos por escrito ao Goberno. Pasado martes falei co ministro Félix Bolaños, que quen está a coordinar a relación do Goberno cos grupos parlamentares nesta materia. E, como digo, hoxe trasladaremos por escrito e eu quero trasladar tamén de forma moi sintética hoxe aquí. En primeiro lugar, parecenos que é imprescindível unha política efectiva establecendo topes, se for preciso, do control do prezo dos alimentos e das suministracións básicas para aliviar o custo que esta escalada inflacionista que xa se está a ver vai ter nas familias e nas PEMES. Establecer topes ás hipotecas e aos alugueres para garantir o dereito a unha vivenda digna. E, por tanto, tamén, en consecuencia, a prohibición dos desafiuzamentos en alternativa habitacional para as persoas vulneráveis e a garantía de mantemento do conxunto das suministracións básicas, auga, gas e electricidade. Sabedes que esta era unha das medidas que iba no Real Decreto, nos dous Reales Decretos xa que foron debatidos e votados no Congreso de medidas de protección, do chamado escudo social, que a dereita e a ultradereita tomaron e, polo tanto, que non están en vigor, que é necesario poñer en marcha o antes posible. De forma moi directa sobre os combustíveis, topar o prezo da gasolina e do gasóleo, esta non é unha medida irreal. Algúns países están precisamente abordando esta cuestión, incluído o gasóleo de calefacción, que experimentou un crecimento exponencial, e bonificacións aos combustíveis para profesionais, por exemplo, transporte, agricultura, pesca, maquinaria, como xa se fixo, por certo, no ano 2022, para compensar os incrementos xa producidos. Estamos falando, segundo os últimos datos, de incrementos que xa superan 25% e mesmo para particulares, pois un incremento sobre encher un depósito de un vehículo que oscila entre os 10 e os 20 euros. Por lo tanto, estamos falando dunha cuantía considerável que vai ter un efecto en cascada, un efecto en cadea no conxunto da economía galega. Hai que extremar o papel da CNMC ante os prezos abusivos dos combustíveis, da electricidade e do gas en aplicación, certo, da lei da competencia, e que a CNMC actúe non só con carácter supervisor, senón tamén sancionador. Esta, polo que vimos, é unha das medidas que avanzou o Goberno. Nos parecenos que é necesaria, efectivamente, pero que non é suficiente. E nós xa no pasado martes, cando vimos que o Consello de Ministros non adoptaba outras medidas efectivas, pois chamamos a atención sobre ese feito, dado que outros países europeos a esa altura xa tiñan adoptado algunhas medidas. Entendemos que son precisas tamén medidas de protección dos sectores productivos, do sector industrial, frente ao impacto económico consecuencia desta guerra. E nesa dirección, queremos que haxa un plan específico para o sector agrogandeiro polo incremento non só dos combustíveis, que ten un efecto xa moi directo, moi importante, senón tamén dos insumos, porque son en grande medida importados e que se están a ver encarecidos por os incrementos nos custos do transporte. Igualmente, que poida haber un plan específico de apoio para o sector pesqueiro, porque é un sector altamente dependente dos combustíveis, un sector que non avanzou moito, podemos dicir, na descarbonización, por lo tanto, altamente dependente dos combustíveis, particularmente dos combustíveis fósiles, e é un sector ao mesmo tempo vital para a economía galega. Estamos falando, igual que antes poderíamos falar do sector agroindustria, non só do sector agrogandeiro, sino das consecuencias no conxunto do sector agroindustria, aquí tamén do sector mar-industria en toda a costa galega, que xera millares de postos de traballo e que se vai ver afectado, xa se está vendo afectado de maneira moi directa. E tamén debe haber un plan de emerxencia para as micropymes e persoas autónomas,
que polas súas características de maior vulnerabilidade se van ver moi afectadas pola suba dos carburantes. Pensemos, por exemplo, pois nas persoas autónomas que se dedican ao pequeno transporte ou á logística, o efecto que ese incremento vai ter nos seus custos de produción e, polo tanto, na súa perda de ingresos reais. As micropymes e os sectores autónomos, que son, ademais, numerosos nun país pouco industrializado como a Galiza, son, digamos, un dos albos das consecuencias desta crise que é preciso protexer con urxencia, por iso estamos reclamando un plan de emerxencia para elas. Creemos que é necesario paralizar a entrada en vigor do tratado co Mercosur. O BNG, como sabedes, está en contra deste tratado polas consecuencias que vai ter, especialmente nos sectores primarios, máis aínda neste contexto de crise, de incerteza, como o que está a atravesar o conxunto do sector primario frente a todo o que aínda está por vir. É necesario unha aplicación estrita da lei da cadea alimentar para garantir prezos xustos na produción e evitar subas injustificadas aos consumidores e consumidoras e tamén o efecto sobre os propios produtores. Queremos que haxa un impulso á soberanía alimentar, reducindo a dependencia exterior en alimentos e particularmente en insumos, os que eu antes facía referencia, por exemplo, os que teñen que ver co sector agrogandeiro galego. No ámbito fiscal, entendemos precisa unha reforma fiscal máis progresiva que aumente a carga ás rendas máis altas e reforce a protección social para as persoas vulneráveis, especificamente unha reducción do IVE dos alimentos, podemos chamar unha cesta básica da alimentación e das suministracións básicas, as que antes facía referencia, auga, luz, gas, etc., que se extremo control sobre as grandes petroleiras que actúan no Estado español para evitar os abusos nos prezos, mas ao mesmo tempo que se estabelezan impostos a esas petroleiras, ás grandes enerxéticas, tamén ás eléctricas, á banca e ás grandes fortunas polos beneficios extraordinarios que se van derivar, evidentemente, desta nova crise inflacionista que está comezando. Quero lembrar que xa houbo un intento de aqueles tributos extraordinarios ás enerxéticas, á banca e ás grandes fortunas de convertelos en permanente que tombaron no Congreso as forzas da dereita e da extrema dereita, mas neste contexto é máis necesario do que nunca esa actuación no ámbito fiscal. Tamén creemos que é preciso levantar as regras fiscais que limitan a capacidade dos concellos, das diputacións, da Xunta, do Goberno galego para poder usar o superávit e os remanentes. Lembrades que xa na anterior crise pois isto se fixo, agora volveuse ás regras fiscais, no entanto hai unha excepción que non deixa de ser curiosa, que é sempre que se tratar de gasto militar de 1,5%, si hai liberdade para facelo. Neste contexto, creemos que é moi evidente que é bastante máis preciso que isto se faga en relación coas políticas sociais, coas medidas de protección social e non precisamente para o gasto militar. O Estado español aínda non activou esa cláusula de escape, mas nunha contestación da ministra de Facenda esta mesma semana, a nosa senadora Carme da Silva non descartou a posibilidade de que se fixese, argumentando precisamente que esta sería unha forma de liberar recursos fora das regras fiscais para que eses recursos se pudesen utilizar na protección social. Non deixa de ser unha
un argumento bastante rebuscado. Se se queren utilizar recursos na protección social, o que hai que facer é precisamente permitilo do punto de vista legal, como se fai neste caso co gasto militar. E para além de levantar as regras fiscais, creemos que tamén hai que establecer un fondo de compensación extraordinario para as administracións locais, para a administración galega, co obxectivo de garantir a prestación de servizos básicos da súa competencia que se van ver extremadamente afectados por a inflación. Pensemos, por exemplo, na suministración eléctrica, na iluminación pública. Isto xa na anterior crise foi un gravísimo problema para moitos concellos, por o que houve un incremento de custos moi importantes. É evidente que os concellos non van reducir a prestación deste servizo. Estamos falando de iluminación pública, pero poderíamos falar de suministración de augas, particularmente cando son necesarios bombeos, de depuración de auga, porque tamén teñen un alto consumo de enerxía. Por lo tanto, todos estes servizos que van ver incrementados os custos deben ser compensados aos concellos, e no seu caso tamén as administracións autonómicas, no noso caso a administración galega, para que eses servizos se poidan continuar prestando con normalidade. Tamén entendemos que deben ser actualizados tanto o ingreso mínimo vital como o salario mínimo interprofesional e as pensións máis baixas. É verdade que nestes últimos casos houve incrementos recentes, pero non é menos certo que eses incrementos xa se ven comidos polo aumento exponencial do custo dos combustibles que, como digo, encadea e en prazo moi curto de tempo vai afectar o conxunto da economía. Por lo tanto, se queremos que non haxa unha perda de poder adquisitivo, particularmente dos sectores máis vulneráveis, aqueles que dependen do ingreso mínimo vital ou aqueles que dependen dunha pensión mínima ou dun salario mínimo, deben ser revisados novamente, deben ser actualizados. En esa mesma liña, pois é evidente que hai que actualizar tamén o IPREN. Por que? Pois porque o IPREN, sabedes que é o índice que se toma como referencia nas axudas públicas, nas axudas de carácter social. O IPREN leva conxelado desde o ano 2023. Isto xa é injustificável, non? Porque non se entende que precisamente ese índice que é utilizado para as políticas públicas en relación cos sectores máis precarizados da sociedade estea conxelado dende hai xa 3 anos e non se actualice como acontece, por exemplo, coas pensións, como veo acontecendo coas pensións ou co salario mínimo. O BNG é partidario de suprimir este índice e que o índice de referencia sexa o salario mínimo. Creemos que ten bastante máis lógica, mas en canto isto non aconteza, é evidente que é urxente actualizar o IPREN para protexer precisamente aqueles sectores sociais máis vulnerables. E hai unha última medida que quero facer referencia, que é eliminar as peaxes da AP9 e da AP53. Por que? Porque isto permitiría aliviar o impacto económico que ten a súa utilización nas persoas usuarias e o peso nos custos de produción da industria, moita delas precisamente agrupadas neses eixos e particularmente no eixo atlántico, tamén dos custos do transporte, da logística, do conxunto das empresas nunha economía como a galega altamente dependente do transporte por estrada. Estamos falando da dependencia do transporte por estrada, directamente afectado por o incremento dos custos dos combustíveis, pero a maiores por situacións que ademais sabemos que son absolutamente inxustas, como que teñan que continuar pagando, aínda que sexa con esa reducción en función das bonificacións que conseguiu o BNG, teñan que continuar pagando peaxes nunha AP9 que está máis que amortizada e que hoxe é unha estrada que ten unha concesión que sabemos que é ilegal, unha decisión dun goberno do Partido Popular que o goberno do PSOE empeña en manter. Por tanto, hai unha corresponsabilidade do Partido Popular por
poñer en marcha esa prórroga entre o ano 23 e o ano 48 do PSOE que non quere poñer fin á concesión, e no caso da P53, porque aparte de ser unha das autostradas máis caras do Estado español, é tamén unha, sabedes, das que quedan con concesións de longa duración, só hai 3 no Estado español e 2 están na Galiza, por tanto, sendo unha medida que podemos dicir complementaria, sería tamén unha medida importante neste contexto. Probablemente ao longo das próximas semanas, segundo vayamos vendo como evolúe a situación e cales son os impactos, pois teñamos que axustar ou engadir algunhas outras medidas, mas en todo caso creemos que estas que propón o BNG son imprescindíveis neste momento e que o Goberno debe poñelas en marcha. Non se pode limitar a decir que vai vixiar desde o propio Goberno e a Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia que van vixiar que non haxa incrementos abusivos dos custos dos combustíveis. Isto non é suficiente a estas alturas. Probablemente esta crise, se a guerra se prolonga, como todo parece todo parece indicar, pois vai ter un impacto aínda maior que outras anteriores e, polo tanto, canto antes se poñan en marcha estas medidas de protección, de compensación, menos efectos terá